Moitas gracias. Sabedes que Airiños Doneira é un grupo de xoves promesas. Temos un montón de pícaros, alumnos de baile, un montón de alumnos novos tamén de gaita e percusión. Queríamos recordarvos simplemente que ademais das actividades para os nenos, tamén temos un montón de actividades para os maiores. Quero decir que os adultos tamén podedes vir con nós, aprender a tocar a gaita ou tamboril, con Pepe, aprender solfeo tamén. E este ano recuperamos o baile de grandes, así que aquí ustedes dadelles un forte aplauso para animalos. E os maiores tamén poden vir bailar e cantar con nós, por suposto. Ahora, por ahí por fuera puede ser.